A Feira do Libro de Rianxo pecha as súas portas despois de 4 días cheos de actividades, cultura e lectura, convertendo a Praza de Castelao nun verdadeiro centro literario para toda a familia. Rianxo despide con éxito a súa Feira do Libro 2025, unha cita literaria que encheu de cor e vida as rúas da Praza Castelao. Durante 4 días este emblemático espazo converteuse no corazón da cultura galega. Levo xa uns cuantos anos vindo e a verdad que, bueno, sí que se nota un ambiente aquí na xente, hai escritores daqui de Rianxo, agora está Óscar Salgueiro que está tendo moitísima repercusión, está Xosé Ricardo tamén, que é moi coñecido, ten uns cuantos libros, bueno, sí que hai autores aquí, sí. Unha programación completa con máis de 40 actividades para todos os gustos, presentacións de libros, obradoiros para os máis pequenos, espectáculos da música tradicional, maxia e danza e incluso sinaturas de preto de 20 autores galegos. En galego, a ver, nas feiras suelese vender tamén bastante galego, así como o mellor na librería se vende un poquichiño menos de galego, nas feiras véndese bastante galego. Na súa inauguración, o concelleiro Anxo Lorenzo destacou o valor destas feiras como ferramentas para a dinamización da lectura e o escritor Óscar Reboiras puxo o broche de ouro cun emotivo pregón inaugural. A feira non só foi un espazo para descubrir novos autores e novas lecturas, senón tamén unha verdadeira festa literaria onde as letras galegas se converteron nas protagonistas. A Feira do Libro sempre é un éxito aquí en Rianxo. Este ano contamos con sete casetas de distintos puntos do país, por suposto tamén daqui de Rianxo. Como comentaba onte mesmo, na apertura desta feira, Rianxo efectivamente é a cuna de grandes escritores, é conocido, atreveríame a decir que en boa parte do mundo por ese patrimonio literario, Castelao, no ano Castelao no que estamos, Manuel Antonio, Rafael Dieste, etc. Pero tamén no día de hoxe contamos con escritores e escritoras de primeiro nivel. Onte tiñamos de pregoeiro a Óscar Reboiras, que é veciño noso, que ven xuntando cantidade de premios polas súas novelas, tanto para público adulto como para público máis infantil. Por tanto, somos pasado literario, pero somos tamén presente literario, nese sentido, que teñamos esta Feira do Libro, que a Feira do Libro sexa sempre un éxito, tanto de participación de casetas como da xente que ven e compra libros. Onte mesmo, ainda non estábamos inaugurando a feira, xa estaba xente saindo con bolsas con libros.